Xa está preparada a nosa seguinte participante, Raquel Iglesias, ela é investigadora predoutoral do CICA no grupo de investigación en bioloxía evolutiva e hoxe ven presentarnos o seu monólogo Anelamento de aves ou abducción extraterrestre. Un forte aplauso para ela. Imaginastesvos algunha vez como sería unha abducción extraterrestre? Que nos farían os aliens? Eu penso que sería semellante ao que fan os aneladores científicos nas sesións de anelamento. Os aneladores e aneladoras son persoas que dedican grande parte do seu fin de semana a estas sesións de abducción de aves. Primeiramente, madrugan moito e antes do amencer colocan as súas trampas expertas, unhas redes de malla tan fina que son prácticamente invisibles para as aves. Ás veces tamén lle poñen reclamos, que son cantos de aves, amigas ou rivais para que se acheguen. E as aves, igual de chismosas que nós, que cando hai bulla na rúa, abrimos a ventá e asomamos a cabeza, caen de cheo na trampa. Cando chocan con estas redes, enrédanse nela e chega un momento bastante delicado, que é desenredalas. Como vos defenderíades vós se uns aliens intentasen desenredarvos dos seus látigos cósmicos? Pois seguro que patalearíades, berraríades, morderíades. As aves fan o mesmo. Chican, pían, aletean. E, igual que a nós, por puro medo ou por defensa propia, teñen unha última e sofisticada estrategia: cagarse en riba. E, por suposto, tamén nas túas mans. O que pasa é que os aneladores están acostumbrados a estas tretas, así que continúan coa súa misión. Os extraterrestres, ao ver a nosa resistencia, tal vez nos darían un somnífero. Os aneladores o que fan é meter as aves nunhas bolsas de algodón para que estén a oscuras e relaxadas. E despois levanas na man ou colgando do pescozo como se fosen as bolsas da compra. Rematan a ronda e van á zona de experimentación, que consiste nunha mesa plegable e nunhas sillas do Decathlon. O primeiro é o primeiro. Darlle ás aves o seu DNI espacial, que é a anela metálica. Esta ten un código alfanumérico que permite que nun futuro calquera anelador que as atope sepa de onde e de quen ven sendo cada páxaro. A continuación, os extraterrestres sacarían uns horripilantes instrumentos, agullas de 3 metros, láseres identificadores, bisturís afiladísimos. Os aneladores non son tan impresionantes, evidentemente. O que fan é meter as aves nun tubo de papel hixiénico, así tecnoloxía punta, e pesalas nunha balanza. Tamén utilizan calibres e reglas metálicas para apuntar o tamaño da ala e do tarso. Despois chega un momento bastante delicado, que é o do datado e sexado. É bastante doado distinguir un ser humano adulto dun adolescente ou dun bebé. Hasta un alien podería facelo a simple vista. Pero no caso das aves é algo máis complicado, porque cando saen do niño xa poden ter o tamaño dun páxaro adulto. Entón, témonos que fixar no color das súas plumas e no grado de desgaste. É todavía peor o momento de sexar. Uns aliens tal vez utilizasen un análise de ADN ultra rápido para ver os nosos cromosomas. Nós non somos tan sofisticados. Soplamos as plumas e vemos que hai debaixo. Se teñen unha protuberancia cloacal, un voltiño cheo de semen, sabemos que son machos. En cambio, se o que contan é placa incubadora, que é unha zona sin plumas, arrugada e con moitos vasos sanguíneos, sabemos que é unha femia que desenvolveu iso para axudarlle a incubar os ovos. Pero todo este experimento ten un sentido científico. O anelamento científico permite facer un seguimento individualizado das aves, tamén coñecer as abrallantes e kilométricas rutas migratorias e estudar como a condición física das aves se ve condicionada polas condicións ambientais. E finalmente, despois deste pequeno secuestro, chega o momento da liberación. Sacamos un selfie co páxaro e mandámolo a voar. A veces, escoitámolo piar ao lonxe, todavía acicalándose as plumas. Debe estar dicíndolle aos compañeiros: non vos podes creer, abducíronmos do Decathlon.